E escoita xa que vai comezar Radio Sintónica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Ola, hoxe estamos en Radio Carcamán e como este sábado é o Día das Letras Galegas, temos unha edición especial das Letras Galegas 2025. Bo día, son Carmen e antes de comezar co especial das Letras Galegas, imos vos dar unhas noticias. Eu vou vos falar do Campeonato de España de Salvamento. A miña irmá Mariña Cores foi o día 1 de maio a un Campeonato de España en Torrevieja, Alicante. O sábado 3 de maio gañou unha medalla de plata nun relevo xunto con Irene González, Naira Abalo e Noemí Espada. Ola, son Daniela e vou vos falar das películas do cine entre cortiñas do mes de maio. O xoves 22 proxectarase O Apóstolo de Fernando Cortizo. É un filme de animación que presenta un convicto fugado do cárcere que intentará recuperar un botín escondido anos atrás. O xoves 29 pasarase o fenómeno de Alfonso Arauza, coa historia dunha muller que vive desde hai 3 anos nunha furgoneta aparcada. Agora sí, estamos no mes das letras e das flores. O 17 de maio chega un ano máis as letras no mar, organizadas pola Escola de Navegación Tradicional ACD Dorna e a sección de música e baile tradicional. A festa comeza o día 17 ás 12 con un pasarrúas que descorrerá desde a Escola de Pau ata a Praza do Regueiro, onde haberá unha actuación e posterior pasarrúas ata o Xufre para a lectura do pregón e a botadura das embarcacións. Pola tarde, a partir das 18 horas, pasarrúas infantil desde a Escola de Pau ata a Praza do Regueiro cos troula e o espectáculo Circo Krasnobarak. Haberá agasallos conmemorativos para os cativos e cantos populares do grupo de música de Dorna. Falando do Día das Letras Galegas, este ano dedicaráselle ás cantareiras. O termo cantareiras designa tradicionalmente as mulleres que cantan cantigas populares e serán protagonistas do ano 2025, ano no que se dedicará o Día das Letras Galegas a estas figuras fundamentais. A lingua galega continuou viva durante séculos, a pesar das prohibicións e da súa desaparición do espacio oficial porque o pobo galego a custodiou. As mulleres preservaron a lingua e crearon anonimamente unha poesía popular transmitida das avoas ás netas, das nais ás fillas, dunhas veciñas a outras, etc. As cantareiras son mulleres que, acompañadas de instrumentos de percusión como pandeiretas ou castañolas, por medio de cantigas e bailes, transmiten a cultura popular e a lingua galega. Ola, vamos a contar das cantareiras de Galicia. Algunhas das cantareiras máis coñecidas de Galicia son as tanxogueiras, pandeiretas de Cea, pandeiretas xacarandainas e tamén están as veciñas de Cerceda. Preto da illa están as tarambainas de Vigo, Rosalía de Castro de Teoxiandaina de Compostela. Agora imos a falar de algunhas cantareiras homenaxeadas. Delfina e Rosas de Casas Delfina e Rosa Casas Rama. Son tía e sobriña aprenderon a catar e foron recoñecidas e invitadas a amenizar foliadas. Como máis coñecida está Eva Castiñeiras, que cantaba desde nena e bailes de romarías. Para rematar, imos a falarvos das pandeireteiras de Mens. Son un grupo de mulleres que traballaban como labradoras e, a partir dos anos 80, viaxaron por Europa e América coa agrupación folclórica A Turuxo. Prudencia e Asunción
Carrido Ameixenda e Manuela Lema Villar. Ola, son eu outra vez, Lara. E a continuación imos vos falar das cantareiras e grupos que hai na Arousa. Dorna música tradicional que se iniciou no ano 1990 e que intenta recopilar as cantigas dos nosos antepasados e inculcarlle as novas xeracións. Hai outra agrupación que se chama Son da Illa. Coñecemos tamén unha cantareira de dorna música tradicional que se chama Isabel e toca pandeireta. As nosas aboas falannos tamén de nucha e outras máis das que aínda non sabemos o nome, pero seguimos investigando. Na contorna están as cantareiras puideiras de Fontecarmona. Este ano quisemos homenaxear as cantareiras da conserva, xa que tamén contribuíron á difusión da cultura popular e ademais crearon as súas propias antigas reivindicativas, algunhas das cales amosaban a súa precaria situación laboral. Por iso, este Entroido 2025 nos caracterizamos como traballadoras e traballadores da conserva para pôr en valor esta contribución a preservar as nosas tradicións. Agora, paso vos camiño a compañeira Daniela que vos vai falar de algunhas cantigas das que cantaban. Ola, son Daniela e queremos compartir con vos as cantigas de Galicia e da Arousa que atopamos na nosa investigación. Xota do Padreiro, a Virxe da Barca, Coídame meu pai, Muñeira de Arcos, na beira do mar, namoreime de ti meniña e non quero. Ola, chámame Carme e vou vos a falar das cantigas da Arousa. Coñecemos Illa de Arousa que dormes na lama, a Muñeira de Arousa e a fábrica de Godai. O cantar Illa de Arousa que dormes na lama segue sendo popular despois de 45 anos e segue formando parte do cancioneiro popular da veciñanza do noso pobo. Todo un mérito. Esta copla naceu para ser interpretada durante o Entroido na comparsa O Cano e foi tan exitosa que a xente incorporouna ao repertorio das tabernas da illa. Esta cantiga presenta a crítica ás xestións institucional da pesca, do marisqueo, a denuncia do estado de abandono no que se atopaba daquela Arousa en canto a infraestructuras e servicios básicos, de aí o título que ten Illa de Arousa que dormes na lama. A letra ten tamén un tinte machista que hoxe non pasaría o filtro e que era naquela época un selo identificativo das cancións do Cano, comparsa composta por homes. Polo demais, é un prazer escoitar esta canción ben interpretada por Carmen da Chabola. Nos agora imos recitala para vos. Illa de Arousa que dormes na lama. Viva a tradición do Cano, viva o carnaval tamén, que é a mellor festa do ano. Os que non debe vivir son esas persoas listas que ao sentir cartos se lanzan como carteristas. Mariñeiros de ambas partes, tomar boas notas, porque hoxe en día máis de 4 lapacodias. Canto nos prometen é pura mentira. Non andan máis que mirando por mar, terra e aire, onde está o fillán. Parece comer en eles solos e aos que traballan non darnos quiñón. Agora imos cantar a cantiga da fábrica de Godai que fixemos en quinto para o Entroido. A fábrica de Godai botaron a maldición de traballar o domingo e pola semana non. Un xefe manda cantare, o outro manda calare, que nos digan o que queiran, habemos cantar iguale. Cantade pra non comere, calade pra non cantare, que nos digan o que queiran, habemos cantar iguale. E
ese é o fin da edición especial das Letras Galegas. Espero que vos gustara. Adeus. Adeus.